En realidad, as ideas básicas que quería transmitir con estes 10-15 minutos que trataremos de botar con isto é unha que probablemente xa a maior parte da audiencia ten moi asimilada, un solo é un recurso, e o recurso é máis escaso, e o recurso non renovable a escala humana, e, por tanto, é algo que debemos tratar con esta situación. Que temos moitas fontes de informacións que nos falan de un modo ou de outro sobre o solo, en particular en Galicia e en xeral no contexto de España, pero que cada unha delas ten alguna vantaxe e algún inconveniente, e, por tanto, é importante conocer esas limitacións ou esas vantaxes para decidir que fonte utilizamos ou para decidir de que modo utilizamos. E a última, e que en realidad é o cerne da cuestión, é por que nos decidimos facer unha versión digital dun mapa que xa ten 30 anos de antigüedade, fixo 30 anos o ano pasado. Bueno, esta presentación está disponible para descarga tamén, con independencia de que despois a redacción poda pagar chegar. Tenemos o enlace ao final tamén, por se alguén quere copiar e tela antes de tempo. E basicamente o esquema que vamos a seguir sigue basicamente as ideas que acabamos de presentar. Bueno, non sei se os sabedes, pero estamos no ano internacional do sol, declarado pola FAO. O que quere decir que a FAO percibe que hai unha necesidade de darle unha importancia especial, unha relevancia especial ao sol como recurso, en particular nos procesos de planificación dos que estamos falando estes días. Só modo de exemplo, estes dos cartéis que ten preparada a sección correspondente da FAO para divulgar este ano, que fixaremos a argumentación fundamental deste cartel, por exemplo, que é un de moitos que estén preparados, é cada hora sellanse, cúbrense con unha superficie impermeable de carácter artificial 11 hectáreas de solo en Europa. Evidentemente ten repercusións importantes para a nosa capacidade de producción agrícola, para a nosa capacidade de producción de alimentos e fibras, pero tamén para a capacidade de recarga de acuíferos e para outros aspectos importantes, para a depuración de augas tamén. No caso concreto de Galicia, por poñer algúns exemplos, o Inventario Nacional de Erosión do Solo, que publicou o Magrama, que o Magrama vai elaborando progresivamente, que a edición actual está entre 2002 e 2012, di que en Galicia temos aproximadamente un 20% da superficie en risco de erosión grave ou moi grave. O que non quere decir que se estén producindo procesos de erosión exactamente, sino que estamos en risco de, é dicir, que por as características do solo e da morfología do terreo e do uso que estamos facendo, temos aí un problema potencial. Xa dos 20% non parece precisamente pouco. Por outro lado, ainda que temos a idea intuitiva de que vivimos nun lugar onde o solo é moi productivo e onde temos un montón de superficie potencialmente utilizable para a producción de alimentos, en realidad non é tanto así. No caso de Galicia, podemos estimar aproximadamente, e é unha cifra que debemos tomar como orientativa, que só un cuarto da superficie total é apta para a mecanización, sin que o proceso de mecanización, o empleo de maquinaria pesada, non xenere problemas importantes de compactación, de erosión ou de outro tipo. E iso explica tamén outras argumentacións comuns, de que temos, comparativamente con outras partes de Europa, moi pouca superficie agraria útil en porcentaxe, porque tampouco temos moita porcentaxe de solo que poida ser utilizada para os usos máis intensivos de produción de alimentos suficientes. Pero o que sí é máis interesante é que dese 25%, dese cuarto da superficie que é utilizable para a produción de alimentos ou de fibras, resulta que nos últimos 30 anos fomos ocupando por superficie artificial case un 8%, case unha décima parte dese pouco solo que nos queda, o que temos para producir cousas de valor, pois estuvamos ocupando por superficie artificial. De novo, unha estimación que hai que tomar con certa precaución, pero que nos dá unha idea da magnitude da cuestión. Con todo, a utilización do solo que facemos é razonable, bueno, como non poderíamos esperar de outra maneira. Xa, se cruzamos, por exemplo, o mapa de cultivos e aproveitamentos do Ministerio de Agricultura, hai outras fontes que nos falan de usos tamén. Neste caso, utilizamos esta, coas clases de solo que define o mapa de Fierros, non quero entrar en detalle aquí, pero xa estes son os solos de maior profundidade, máis productivos, situados en zonas máis llanas, e aquí noutros temos os solos situados en zonas de pendientes abruptas, extremadamente arrochosos ou apenas esqueléticos con moi pouca profundidade,
fixademos que, evidentemente, o uso agrícola se concentra proporcionalmente nas mellores clases de solo, o que non quere dicir que non haxa uso agrícola tamén, marginalmente, en zonas moi puntuais, por exemplo, en un prado, en alguna zona de montaña, con unha pendente moi alta, pode suceder, non? E, de igual modo, temos zonas de mato en superficies inicialmente que serían aptas para ser utilizadas por a agricultura, etc. Unha parte destas superficies proceden de abandono, e outra parte non necesariamente. É dicir que, en xeral, facemos un uso da superficie bastante razonable. E que fontes de información temos? E isto é o que nos... esta pequena discusión moi rápida de 2 ou 3 ou 5 fontes de información sobre a materia é a que nos vai a levar a por que nos decidimos traballar co mapa do ano 84 de Hacienda. Bueno, unha das fontes que temos por aí é o mapa de clases agrolóxicas publicado polo Ministerio de Agricultura entre os anos 70 e 90, grosso modo, o que eu puiden atopar nunha búsqueda rápida e que en Galicia as follas publicadas van no ano 74-88, pero probablemente pudedes atopar alguna que se escape do ano, e desde logo en España alguna un pouco anterior e alguna un pouco posterior. Están publicadas en papel, e que hai alguna versión digital a que en algún momento tuve acceso, pero deses accesos que temos ás veces a unha información que ven nun disco duro de algún sitio que non se sabe onde saliu, que aquel tiña en un caixón de non sei onde, e, por lo tanto, para o conxunto da población non está disponible en formato digital, está disponible en formato papel. E foi publicada a un 50.000. O tema das escalas tamén é importante que o veamos tendo na cabeza, porque é algo que aventaba o Luns, a obsesión por a escala e o detalle, que sempre nos parece pouca información que temos, fixados a escala que se vai publicando todo. O Inventario Nacional de Erosión do Solo foi elaborado entre 2002 e 2012, tamén polo Magrama, agora xa se chama Magrama, daquela chamábase Ministerio de Agricultura. Está publicado en formato digital en CD e está á venta, por lo tanto, un pode comprar un CD co mapa de unha provincia, e entón está dividido en risco de erosión eólica, risco de erosión hídrica, ten varias categorías, pero tamén está disponible para consultar con un servicio WMS. Non sei se todos aquí conocedes o servicio WMS, pero probablemente veanos falar de pola tarde. Só para adiantar, é un procedimento que nos permite consultar mapas en formato raster debaixo das nosas capas. Nos podemos ter un visor local onde carguemos iso a través dunha conexión a internet. Por lo tanto, nos permite visualizar. Non nos permite traballar con ele, pero sí nos permite visualizar. Están moitas cosas e probablemente todo o que necesitamos. Tamén está a escala do 50.000. E é unha fonte xeral moi boa. Pero aquí é interesante pensar de que falan os mapas, porque o segundo ten un nome bastante evidente. Ese mapa fala de erosión, en particular de risco de erosión e, en algún caso concreto, de procesos de erosión observados. Por lo tanto, non hai discusión sobre o que mide ou o que non mide. Pero que mide o primeiro? Que mide o mapa de clases agrolóxicas? Pois, en realidad, mide tamén non exactamente o risco de erosión, sino o máximo uso, o que podemos, a máxima intensidade de uso que podemos someter unha zona sen ter problemas de erosión. Por lo tanto, as categorías do mapa de clases agrolóxicas que nos din aquí podes introducir un tractor e facer un arado, podes pasar unha grade, podes pasar, e non pasa en principio nada, non tes problemas de erosión. Ou aquí xa non podes facer iso, porque se o faz, arriscas a ter problemas medios de erosión. Ou se o faz aquí, o mellor, arriscas a ter problemas moi grandes. É interesante ter iso na cabeza porque, por exemplo, en procesos de planeamento dos que falaban antes Jaime e Alberte, en ausencia dunha fonte mellor se ten utilizado esta para aproximar a capacidade productiva da terra, para decir, bueno, onde é mellor producir ou onde é mellor localizar o solo rústico de protección agropecuaria, por exemplo. Pero fixados que non é exactamente o mesmo. Non é exactamente o mesmo que eu poida pasar unha grade aquí sin que haxa problemas de erosión, con que se o fago e planto o millo despois, o millo creza ben, non? Son cosas distintas. Ainda que en xeral, hai certa correlación, o cal tamén lle daba certa lógica a utilizar nese sentido. Hai tamén un mapa de solos de Galicia editado pola Xunta, originalmente pola Consellería de Medio Ambiente, se non me equivoco, e elaborado por compañeros do Departamento de Astroloxía en Santiago, desta universidade. Eu conozo unha versión en papel, a un 50.000, pero non estou seguro de que haxa unha versión digital. En algún momento, nas páxinas da Cemanti, chegou a haber unha versión en PDF, que é, digamos, a versión
a versión da disponibilización de información máis avanzada que unha parte da administración todavía ten. Estamos un derecho para que imprimas e iso xa é un exercicio de transparencia tremendo. Bueno, xa o que irá cambiando. Por lo tanto, poño aí digital, digamos, con precaución, ¿no? É a única versión que manexei para todos os efectos é como se fora un papel, ¿no? E isto era un mapa moi interesante, pero desgraciadamente non está terminado, por lo menos eu non coñezo que estea terminado. Hasta hai un ano había un mapa da evolución, unha pequena figura que mostraba a evolución colgado de algún sitio da temática, difícil de encontrar, pero a que podías acceder a través de Google, ¿no? Entón podías ver que das 80 e pico follas do mapa topográfico a 50.000, unas 20 estaban completadas, ¿no? Eu fixe unha búsqueda antonte e nin por Google fui capaz de atopar xa nin como estaba eso, nin como non está, ¿no? Entón, asumo que seguimos na mesma situación, hai en torno a unas 20 follas publicadas, ou 25, grosso modo, a cuarta parte dos privilegios. Temos a sorte de que nos coincide a nosa zona de traballo aí, podemos utilizar esa información, ¿no? Pero é unha información que requiere certos coñecementos adicionais para utilizar, ¿no? Utiliza unha clasificación de solos do Faro, que ten unha lenda típica, como imaginar unha zona pode ser un brisol húmido, e outra pode ser un lectosol férreo, e outra pode ser... E interpretar que significa eso desde o punto de vista da xestión e como podemos utilizar iso no noso planeamento, bueno, requiere certos coñecementos e non está ao alcance de todos, ¿no? Por lo menos eu non me considero demasiado capacitado para facer a traslación, por lo menos moi limitada, ¿no? Hai tamén un atlas digital de solos de Galicia, que é moi recente, aparecía na web de 2012, colga na página do CESGA, do Centro de Supercomunicación de Galicia, e está elaborado por unha persona tamén do Departamento de Edafoloxía desta universidade, ¿no? Por Rodríguez Lado. E a verdade é que a información do contén evolucionou moito nos últimos anos. Este ano contén xa, na última consulta que fixen, moita información textural, de pH, de contido de materia orgánica para toda Galicia. Está feito por interpolación, ¿no? Eles van ao campo, toman unha serie de mostras e pois interpolan. Un proceso moi razonable desde o punto de vista técnico. A dúbida que teño son dúas. Unha, a que escala está feito, que escala lle atribuen os autores, que tipo de precisión temática lle estiman, todavía non, o mellor están pensando en publicar unha estimación dese aspecto, pero todavía non a temos. E a segunda é hasta que punto está disponible, ¿no? Porque o enlace que vos poño aquí redirixemos a un visor web montado sobre unha capa de Google Maps, que está ben para verlo, pero non nos permite, desde logo, ni traballar con él, ni superpoñer capas propias, ni... Entón, bueno, non sei se están pensando en disponibilizado de outra maneira no futuro, ¿no? Por suposto, un traballo en proceso e é posible que vaya cambiando. Entón, nese contexto, había por aí un mapa vello, xa digo, 30 anos, ¿no? 30 anos de idade, que se chama o Mapa de Capacidade Productiva dos Solos de Galicia, que foi publicado en papel, daquela, e que estaba feito a un 200.000. Entón, era un mapa vello, era un mapa a unha escala moi grosa, para o que estamos habituados, ¿no? Estamos habituados a 50.000 e isto é 200.000. Pero que nos chamou a atención do mapa? Que fala exactamente do que na maior parte dos casos necesitamos, por menos no noso contexto concreto, no noso laboratorio, do que falo hoy, fala exactamente do que a mí me interesa, da capacidade productiva. Se planto isto aquí, sale ben ou non sale ben? E iso non ten que ver con risco de erosión, ten que ver con que o solo sea profundo, con que sea fértil, con que teña auga, con que teña reserva de auga, con que este nunha zona onde o clima lle favoreza. En realidad, aquí probablemente debería ser capacidade productiva da terra, porque utilizar a palabra terra en lugar de solo inclúe a componente climática habitualmente. Vedes que na biología cando se fala disso, ou cando se fala en inglés de land valuation, land classification, se inclúe a componente climática, ¿no? E por lo tanto é moito máis interesante, ¿no? Entón, era fundamentalmente por iso, porque falaba exactamente de algo que a nos interesaba. Non descalifica en absoluto ninguna das fontes anteriores, pero digamos que para moitas cosas nos resultaba máis atractivo. O mapa original ten esta apariencia, publicada en papel, ¿no? Fixados, temos en negro as liñas que separan as clases, e cando elaboraron o mapa e o publicaron originalmente, pois incluíron as principais estradas e os principais núcleos de población, xa vedes moi generalizados, non? Con forma de punto, así, punto gordo, porque diría o punto gordo, porque daquela funcionaba ben e porque tamén era tecnoloxía dos anos 80, ¿no? E este é un produto difícil de utilizar, ¿no? Xa en algún momento tiñamos feito un exercicio de vectorización sobre este, pero, bueno, fixados as líneas están pintadas tamén daquela maneira, bueno.
Como está feito este mapa? Pois como se facía nos anos 80, con papéis ou follas de acetato superpostas sobre diferentes capas de información, e entonces o que ahora se facemos superponiendo capas do gis, porque se facía superponiendo acetatos. Bueno, é a mesma tecnoloxía, básicamente, ou polo menos o mesmo proceso, en diferente tecnoloxía. E no seu momento, os autores, fundamentalmente Francisco de Cerros, tuvo a cortesía de deixarnos ou permitirnos o acceso á información original que utilizaron eles para facer o mapa 30 anos antes. E esa información ten este aspecto. Esta é unha das follas que utilizaron eles para facelo. Xa non é unha folla de traballo, evidentemente. Está utilizada no proceso de delineación e, evidentemente, o que foi delineando foi marcando con X cada vez que completaba unha. Xa que é evidente que é unha folla utilizada no traballo. Pero esta folla está feita en 50.000. Está feita sobre cartografía en 50.000 e eles despois finalizaron para a publicación a uns 200.000. Por tanto, bueno, xa non é un 200.000 exactamente. Tampouco será un 50.000 exactamente, pero, bueno, xa é distinto. Entón, que fixemos con iso? Pois, basicamente, o que fixemos foi vectorizar. Tampouco tecnolóxicamente non ten nada en particular. Digitalizar desde el escaneo e empezar a pintar por encima. Dúas ou tres personas que se botaron horas e horas pintando por encima, tampouco un montón de horas. Teníamos unha estimación por aí, pero non recordo. Bueno, iso é algo como isto, non? Isto é o resultado da vectorización presentada nas diferentes fontes de información, ou nas diferentes clases ou categorías que o mapa considera, vectorizamos por separado para que podamos atender en particular algunas cousas. Por exemplo, esta fala da profundidade do solo, esta de aquí fala do período vegetativo, isto é información climática, xa dos que sigue a línea de costa fundamentalmente. Esta de aquí fala da reserva de auga, esta de aquí fala da fertilidade, xa dos que contenen pouca información, basicamente nos di que hai unha zona aquí máis fértil e o resto é menos fértil. Pero, bueno, bueno, pois este é o mapa. Entón, que fixemos? Pois vectorizalo, facer un control de calidade sobre a vectorización obtida e, finalmente, publicarlo. Entón, este mapa en formato vectorial témolo disponible para descarga aquí, para calquera que queira descargar e que queira utilizar e que queira cruzar cas capas que lle dé a gana e que queira. A licencia é esta, a Open Database License é a licencia de OpenStreetMaps, para os que os sone, é unha licencia similar a unha licencia Creative Commons, probablemente vos sona máis, pero é o tipo de licencias utilizadas para bases de datos, para as que Creative Commons non son precisamente as máis adecuadas. E en formato de shapefile, temos tamén cando se descarga eso, se descarga tamén un KML, por si quer utilizar un contexto distinto, pero en principio o shapefile é o que vai utilizar. E aí ten toda a información que eu quería usar. Entón temos esa publicación que é un mapa en formato vectorial disponible para descarga e temos tamén outra pequena publicación onde describimos o proceso de vectorización. Esta está publicada en Recursos Rurais o ano pasado e tamén está disponible porque Recursos Rurais, que é a revista que esta casa, o Ibader, publica, é unha revista de acceso aberto, por tanto, calquera pode descargar o arquivo tamén e ver como fixemos e cales foron os criterios de elaboración, etc. Bueno, e isto era basicamente o que veis vos que... Sí. ¿No os planteasteis hacer un trabajo